Sempre é difícil enterrar a alguén tan cercano. Lockett dame mala espiña. Creo que nos oculta algo. Non entendo. Ti crees que Lockett tuvo algo que ver na morte de Hodger? Como a falar como aparece. Hola, Igor. ¿Cómo va eso? ¡No! ¡No! Gracias polos teus servicios. Xa non me serás útil. Non sei, pero non me encontro moi ben. Pero que pon aquí? Non se preocupe, está a Times New Roman tamaño 6. Pero fai mención a algún sitio no tema dos cartos? Por supositorio, pero iso é secundario. Pois entón, firmo. Como me dá a cabeza, macho? Señor Damianov, estamos encantados de que inicie o tratamento. Claudio. Atenda, señor Damianov, o tratamento é de choque. Pero de choque. Experimentará unhas sensacións que nunca antes vivira. E fode que non saia desta. Trátase dunha experiencia que non olvidará xamais. Imaginará estar noutra parte e non se sabe canto pode durar o tratamento. Ai, iso dame igual. Cando saberemos que o conseguimos? Verá, entrégolle este aparato de altísima tecnoloxía que levará consigo. Dentro hai unha cinta na que está cifrada a forma de finalizar o tratamento. Cando descifre, saberá sair. Non me encontro nada ben. Creo que vou caer e quedar inconsciente, como di o guión. Quita a peluca, Igor. Pero ti non eras mudo. Igor, gracias por deixarme conocerche. Fun o teu fan número 1. Voltamos vernos, my friend.
Si que ti eres o responsable de todo isto, por que non o pensaría antes? Perfecto. Vas felipar, Igor. Vas felipar. Perfecto. Xa o podedes ir a buscar. Tes listo o transporte? Como que o Finisterre non sai ás 5 da tarde? Xa sei que fai moito tempo que reduciron prácticamente fodas as saídas. Pero dixemos as 2 do mediodía! Non me amades!